Moi boas, furiños, que tal? Como estades? De vídeo corto e non vale furar, vídeo moi interesante porque estamos chegando ao mercado invernal, ao parón de Nadal, e non se nos ocorreu outra idea que puntuar os fichaxes do Deportivo e do Celta de Vigo. Con quen imos primeiro? Pois co equipo de primeira, supoño, non? Co Celta. Digo eu. Co equipo xa en primeira división. Comezamos a puntuar, rapaces, e comezamos co equipo como di Vieito, que está en primeira división e polo tanto ten que ter unha orde preferencial neste vídeo, non, Mou? Estou de acordo. Sí. Caboca pequena. Tivo máis partidos para poder avalialos. Bueno, pois falando un pouco do Celta, son 7 caras novas entre comillas, porque hai unha que xa era coñecida, incluso dúas ou tres, De feito hai máis. 4. De feito hai máis caras novas das que aparecen. É certo. Bueno, imos empezar pola portería, non? Imos empezar por un nome que está a causar furor entre os aficionados celestes, como é Ionut Radu, que chegou neste verán procedente do Venecia, se non me equivoco, ca carta de liberdade. Quero que Eros fale sobre un poquinho sobre Radu e dé a súa puntuación do 1 ao 10. Pois a verdade é que Radu deu moitas dúbidas na pretemporada, pero creo que as está solventando. Creo que además está facendo boas actuacións, está permitindo que o Celta gañe en solidez defensiva con porterías a cero. Outro día o exemplo parando ese penalti ante Nico Williams. Además é un xogador que claramente está zumbao, está moi zumbao. Eso é bon ou malo? Para min é boísimo. Para min xa sabes que estar zumbao sempre é un punto positivo. Para min con aplícalo na túa vida. Intento. Para min rodearte de persoas zumbadas. Intento. Estou neste podcast. Para min Ionut Radu está cumplindo con creces e para min ten un 8. Un 8. Moi boa nota, Eu coincido con Eros, puxo un 8 tamén. Creo que sí que ten razón Eros, con que estuvo cuestionado ao principio, pero bueno, non hai que esquecer que a afición do Celta, a maior parte da afición do Celta é lamentable. O sea, contra os seus xogadores sempre se mete moita caña, sabes? Bueno, mal. Levamos sin porteiro 10 anos ou 8 anos. Chegou este tío, que é un porteiro de verdad, pois parece que non valía, non? E aínda non fai moito. O partido contra quen foi? Que comeu o seu gol bastante. Contra o Español. A derrota contra o Español, eu ainda vin críticas por aí de que Radu non valía. Sabes, fai 2 semanas ainda as vin. É verdade, bueno, eu dou un 8, creo que é o que digo, desde que eu creo que non recordo esta solvencia na portería desde cando estábamos en cadra en segunda división con Notario e Falcón. Xa choveu. Ou con Sergio. Eu con Radu e Sergio non teño dúbidas. Sergio, esa dupla. Rubén Blanco e Sergio. Pero pareceme Radu moito máis solvente que calquera dos dous. Nada, eso, un 8. Vale, 2 8 temos e eu coincido perfectamente co que decides. Métome no saco de que era unha persoa que eu critiquei a fichaje de Radu. Por qué? Porque eu sentía que un porteiro que viña prácticamente sen xogar, ainda que sí que é verdad que xogou no Venecia, pero anos atrás non xogara nada. Eu tiña moitas dúbidas, non coñecía a Radu. Tamén estaba no Inter. Xa, non coñecía, estivo tamén no Bournemouth, estivo en outros equipos. Criticáchelo por ignorancia. No, critiqueino porque non me parecía un porteiro que solventase a papeleta, pero era por descoñecemento tamén e porque en pretempada, recordade que Radu estivo a un nivel bastante malo. Liou algunha. Sí, pero bueno, coincido con vos, trago as miñas palabras, pareceme un porteiro moi solvente e poñolle, mira, para non romper a media, un 8,5. Que non poñes decimales, home. Un 8,5, sí. Pero ahora hai decimales. Hai decimales, non? Se dixemos que non. Non hai decimais? Non. Quita decimales, poño un 9. Pois mira, vou ser un profe bon e voulle poñer un 9. Pareceme a mellor fichaje que fixo o Celta de un xogador novo esta tempada. 9. Dun xogador novo, bon punto. Claro. Ionut Radu, xa solo pola foto que sacaron nunha victoria na que sale facendo o pino. Faino sempre, ahora. Cabeza. Sempre Sofía antes que velo. Cando non xogaba noutros equipos. E ainda é moito mellor a foto que outro día estaba esperando polas fotos oficiales e decidiu sacar unha foto no Decathlon de Coia. Sí, vino. O tío é un fenómeno. E eu voulle dar un 10 á fichaxe. Creo que... Epa!
Non parece unha burrada, que facía moita falta un porteiro. No, pero acertar, claro, vou argumentar. Creo que facía falta un porteiro, o primeiro, e creo que mellora moito o nivel que tiveches nos últimos anos, o que di Vieito. Co cal, non é que para min Radu sea un porteiro de 10 de élite mundial, vale? Pero sí que creo que para o Celta foi un acerto de 10. Por eso para min é un 10. Totalmente, ademais chega libre. Sí. Chega libre. Moi ben. Pois pasamos ahora a Ilais Moriba, que xa estivo a tempada pasada e o Celta conseguiu compralo por 6 millóns de euros. Estaba no RB Leipzig. Correcto. Entón, Eros, nota para Moriba. Pois para min é un xogador completamente capital neste Celta de Vigo. Para min é ese punto físico no centro do campo, tamén ten esa capacidade de creación, e non só vexo que é unha gran fichaxe po que quere Claudio e po que pide o fútbol actual, porque é un perfil moito máis físico, con un recorrido increíble, senón que tamén vexo que é un perfil de xogador que ainda ten crecemento e que creo que si se queda vai ir moi ben, pero si se fora iba a deixar moita plusvalía en Vigo. Así que para min Ilais Moriba ten un 9. Pois volvo a coincidir con Eros, a verdade, bastante. A mí parece un xogador dun nivel estratosférico, o sea, de primeiro nivel. Pareceme que é un xogador que está, quizás un xogador do Celta, que está un pasiño por diante do resto. Sabes, eu creo que é un xogador do Celta que pode dar o salto a un equipo potente, de verdade. Pareceme un xogadorazo, o tipo está contento, está xogando ben, Sí. espectacular, un 9. Creo que neso sí que discrepo con de Eros, que creo que o tipo non vai durar moito en Vigo, porque Claro que ten un non. rendemento escandaloso, tipo valeu 6 millóns, o Celta vai vender por non moito, pero Estou es totalmente un de 9 acordo. tamén. De acordo con Vieito, porque pareceme, coincido con vos, un 9. Daulle un 9 a Moriba, parece un futbolista moi bon, que atopou o seu sitio, necesitaba un sitio onde rendir, ser importante, sentirse el importante, e vai sacar o Celta por el 30 kilos, unha boa plusvalía, pero está moi ben. Non lo vamos a vender, nos lo van a fichar. Está moi ben, correcto, pero está moi ben porque o Celta ten que vender. É que esa gran venta, eu creo que dilo sempre, eu que sei xa. eu creo que a gran venta Non creo que teñan tanto que vender. Ya, sabes, pero Moriba vai ser unha venta clarísima, seguro, clarísima, vai dar o salto pois a un Premier por 30 kilos, un Porto que tamén son novos. É que eu creo que o Vai pasar. Celta vai facer as grandes ventas do ano que ven do Celta van ser Ilais e Mingueza. Pode ser. Bueno, Mingueza é máis complicado, ademais Mingueza hai que Mingueza, recordar non que sei se o o mellor 50% é do Barça. Entón, aí pois eu tería máis dúbidas. Mou, que nota lle pos a Moriba? 50% do Barça. Sí, correcto. Sí. Si hai un traspaso por 20, 10 e 10. Xa. Nadie vai pagar hoxe en día 20. 50%. De feito ten que renovar, Minguez. Sí, ainda non renovou, que eso, claro, era o que dicía eu, mellor ainda non se saca nada. Bueno, pois falando aquí do bo de likes, voulle dar outro 10 a dirección deportiva do Celta. Tan que se De sabe, verdad. un Voulle dar, francés. voulle dar un 10. Por qué? Por rendemento actual, creo que para min é a peza máis importante dos de Giraldez. Cando non está Ilais no medio do campo, a min caese meu equipo. Pareceme que chega a ser un equipo bastante mediocre. Con Ilais o nivel sube moito. Sí, simplemente por empaque físico, por ida e volta. É un becerro, Varios goles, Ten técnica. varios Son goles, hostias. varias ocasiones veñen de roubos del, apreta alto, bueno, tío, no fútbol que chaman moderno, creo que moi dinámico e moi válido. E a maiores o 10 ven porque costou 6 millóns de euros. Sí, é que é un regalo. E varlle sacar pois 6 veces o que pagaches por el en cuestión dun ano. Correcto. Porque eu creo tamén que ten os días contados en Vigo. Moi ben. Entón, que nota media lle queda? Que non preguntamos a de Radu. Que nota media lle queda a Radu, Abraham? A Radu queda allí un 8,75 de media. Sí. E a Moriba un 9,25. 9,25 para Moriba, 8,75 para Radu. Barrabo. Rabo. E pola cara estabas dicindo 9,25 vioches 9,22. Quenteime. Restando puntos ao Celta. Imos sempre. pasar a Ferran Juglá, que supoño que non terá unha nota tan alta. 5 millóns pagose condiciones, non ao condiciones. Bruxas, ao Meigas. Omegas belga, eu creo que sí que o mellor para min tiña máis expectativas do que está sendo. Para mí moitas máis, Moitas porque máis. viña moi ben en Bélxica, viña de facer 2 anos moi bons. Creo que En Bélxica. En Bélxica. Creo que lle está costando máis. Sí. Creo que tamén non xoga a favor o nivel do outro grandísimo fichaxe que fixo o Celta.
non está tendo esa regularidade, non tardou moito en abrir a lata do gol, Se está dicindo todo él, pero creo que vai ir a máis. Eu poñolle un 6. Pois un 6 a fichaje de Ferran Jutgla. Para min sí. Pareceche moito. É que move moi de polos opostos. Ou é negro ou blanco. Moi risa. Estaba dudando entre os 5 e os 6. Vale, Vale, respetable. un 6. Tiro un Un 6. punto para arriba. Eu tiro un pouco para baixo. Eu estaba dudando entre o 4 e o 5, pero vou poñer o 5, porque os 4 xa os poñerei aos fichaxes do Depor. E poño un 5 porque creo que evidentemente tiña que dar moito máis do que está dando. Contra o gol, o sea, de cara á porta está tendo mala sorte tamén. Sobre todo mala sorte ao principio, pero xa non é tanto mala sorte. Agora o tipo non está ben Que no leva? último mes. Dous goles. E os dous de Pamplona. Os dous o mesmo partido. Creo que levas os dous. Sí, sí. Pero, creo que marcou en Europa League. Na pretempada marcou, sí. Pode ser, sí, Despois, pero bueno. xa está, xa está. O tipo Ou en viña Copa, para marcar goles tal. Que pasa? A mí parece un xogador que traballa moitísimo cando está no campo. O sea, xoga moitísimo para os compañeros, moitísimo. E sí que é certo que si chacas a falta de gol sobre todo, pero eu creo que é un tío que telo no banquillo, dacho un cambio de nivel. Cando falla un xogador, falta algún xogador, está Jutgla, eu creo que é un recambio de garantías para o Celta. Evidentemente que tiña que dar máis, tiña que ser máis titular, non é? Sí. Pero bueno, E eu poño tamén- un 5, porque E ele estás atopando tamén, por exemplo, na posición de dianteiro centro con Borja Iglesias, que falaremos agora, en estado de plenitud. e despois xoga moitas Cae veces da tirado á banda. Bueno, eu creo que esperábase máis. esperábase máis, obviamente, pero eu dou un 5 porque creo que é un xogador que fai un punto no Correcto. neste Celta. E eu estou totalmente de acordo, voulle dar un 5 e sobre todo tamén porque creo que hai marxe de mellora e é un xogador que mellora o que había. Para min iso está claro Sí. e aínda que non este Sí, ao sí. nivel das expectativas. Non a Luca de la Torre ou un destes. Comparas a Tadeo Allende con Correcto, claro, correcto. Ferran Jutgla Eu Bueno, creo que Tadeo Jutgla- Allende- Tadeo Allende hoxe fixo ahora mismo un parece temporadón en Miami. Tadeo Incluso ahora os- compárano con Messi. Incluso Non sinto valía. que este sempre o dixen, a afección do Celta con Brian Zaragoza, que tamén falaremos del, e con Jutgla estaba sendo injusta, porque acaba de chegar e non están rendindo a nivel esperado, vale, pero que haya ese run, que haya pitos. Esa afición do Celta. Non Pero eso- aportas nada, eso non Se pasa- aportas. já tíamos a Brais Méndez que era o único que xogaba fútbol, era o único que silbaba. Pois xa A ves, afición do eso Celta non vale. Pasa en todos lados. Xa ves, pois eu póñolle un 5 por ese marxo de mellora. Ahora vai Mou que sospeito vai ser algo máis duro. Realista. Eu ao bo de Ferran, con todo o meu aprecio que lle teño, non é unha mala fichaxe desde o meu punto de vista, pero creo que si ves que a cifra que ves, que son 5 millóns de euros para un equipo como o Celta, de aí vai vir a miña nota, vale? Así como 6 millóns de euros que costou Moriba, ¿no? Este só costou 1 millón menos, e pareceme bastante significativo. Ferran Jutgla non está no seu mellor momento, non se está adaptando ben, dalle tempo, dalle o que queiras. A día de hoxe, vale, eu teño que poñer a miña nota e é un 2 ou un 3, un 2. Un 2. Un 2. Moi duro, Mou, No, pero creo que a nivel goles, a nivel rendemento, a nivel que podo esperar de Ferran Jutgla a hora de mañá para vendelo. A ver, aquel Viña, eso é verdade, el Viña, non sei se por ser titular, pero Sí. Sí que viña. eu creo que sí. Viña a ser. Que nota media nos queda para o bo de Ferran Jutgla? Primeiro suspenso, Uf. 4,5 Ah, para o bo de Ferran é que- Jutgla. Eso no. aprobou toda a vida. A nota de Mou reventou, no. Pendiente da recu, pendiente da recu. Un 4,5 para Jutgla, sobre todo por la baixa nota que lle deu o Mourazo. No, eso a Mourazos deu aí xa nota a Sí, sí, Jutgla, no, hostia, pero respetable. está a tempo Moi de ben. revertir a Eso, situación. eso cun traballo final aceptable chegou a 5. O sea, Sí, andando sí. a Copa do Rei, veña, Sí, sí. Moi ti ben. podes. Pasamos a Borja Iglesias, que xa o ano Non creo pasado... que suspenda este. No, o ano pasado estivo no Celta e este ano pois houve duras negociacións co Betis, pero ao final sacouse por 2 quiliños ao bo do Panda. Quería volver o Panda, Quería estar aquí, quería está volver. clarísimo, sempre o Vivir dixo. en Compostela, quería. Sí. Quería Claudio Geraldez queríao. É moi Eso difícil notase. deixar o seu barbeiro actual. Bo xogador. bo. Moi bon barbeiro. Así que voy a decir bo barbeiro. Non nunca me cortou o pelo. tío. Non? Non. É tremendo, non vos parece? Bueno, Moi non, bon. non tanto, Moi non, bon. non tanto, non tanto. É bon, é bon. Sabendo as circunstancias. Bueno, Eros, que nota lle posa o Panda? A fichaxe do Panda, vaya. Para min é cumplir o gran desexo de Claudio. E eso ten moito valor. Hai un equipo con Borja e un equipo sin Borja. Evidentemente, para min
Borja Iglesias é un 10. Sí, señor. Pois, bueno, sí, a verdade é que temporadazo do Panda, histórica. Eu non lle vou dar o 10 porque, bueno, creo que un dianteiro para darlle un 10 daría o 10 super cara se levara 15 goles. Leva 7 ou 8, que non está mal. Está moi ben. Houve tramos da tempada onde só marcaba Borja. Sí, correcto. Pero, bueno, eso, eu xe digo, eu aos 10 para poñerlle un dianteiro aos 10, pois ten que marcar, non sei, teria que levar ir a gol por partido. Aí Mais ou menos. discrepo un pouco por quen é. Porque Claro. o Panda, o sea, Borja non só che está dando goles, é que está facendo xogar o equipo xogando dende Claro, claro. É que un O sea, me tremendo, parece, eu coincido con Eros con que posiblemente sea ahora mismo O mellor, para min. o máis importante do equipo ou entre os 2 ou 3 máis importantes. Estou de acordo. Eso, simplemente non lle dou o 10 porque Vale. se levara 10 partidos e 10 goles, pois daría o 10. Que son, pensade unha cousa, é a fichaje, Borja ten, que, 32? Cantos ten Borja? Non o sei, Ten 93, ten 32. 31, 32. correcto. Pois, bueno, son 2 millonciños de euros, pero tes un dianteiro que é moi ligado ao club. A ver, moi... evidentemente volveu a selección española. Está indo coa selección, Borja, o sea, xa quere xa di moito é de que como está debería xogando. ser titular no Mundial. Bueno, iso ten que chegar a este ritmo, a este nivel. Sí, pero ten a que min tomar a gústame decisión moito. outro. Luis de la Fuente. Claro. Brota. Bueno, fuxiche campeón de Europa. Bueno, pois eso é un 9 doulle. Quenteime. Un 9, vale. Eu, claro, que eu estou entre o 9 e o 10 tamén. Poñería yo 9,5. Che gustan as decimais. Sí, a min gustan os decimais. Pois eso é un 9, tío. Para min é un 10. O deste é o que ter claro, como eu, que eu sí que lle vou poñer un 10. Eu voulle poñer un 10 tamén, porque pareceme blanco en botella a fichaje, o sea, se non se chega a facer a fichaxe de Borja Iglesias, pois era un erro garrafal do Celta e o nivel de Borja é increíble, para min está casi no seu prime. Mira que tivo anos no Español de moitísimos goles, pero que agora sí, no Betis, O ano que no gana a Zaragoza, Copa do Rei. pero estáme encantando como está xogando. Non só os goles, non só os goles. No, é que está facendo máis cousas, Todo máis que ben. dos goles é o outro, eu creo, Espaldas, máis é. importante. O exemplo perfecto do que está facendo e do que lle dá Borja ao Celta é o partido contra o Madrid. Non, escándalo. Non marca, Sí, se fixo un pero partidazo fai un espectacular. recital. A Militao e Escandaloso. a Rudiger e viste, espectacular. A min encanta Borja. Está facendo un pouco estilo Benzema. Onde vas? Joder, o xogo de costas, de non perder a bola, de saber a quen pasar en todo momento, darlle xogo ao equipo. Pois é un estilo Benzema salvando as evidentes distancias que Benzema é un balón de ouro, mo. Salvando as distancias de que Benzema xogaba máis de cara que Borja. Que nota lle das, logo? Un 10. E retrasaba máis a posición Benzema O que sea, Borja. eu non vou entrar en comparacións, pero eu tamén lle vou dar un 10 a Borja Iglesias. O único que boto un pouco de menos é algo que non sei se depende dele ou non, é que xogue máis minutos. A min gustaríame velo máis minutos no verde, pero bueno, é unha Entendo é unha... que son as rotacións. Sí, sí, no, é a forma de xestionar a plantilla e obviamente temos que calar e aplaudir ao señor Claudio Giraldez. Pero sí que me gustaría velo máis tempo no verde. Sí, correcto. Dou un 10, non? Un 10, porque creo que si xogara todo o que ten que xogar, además levaría unha cifra de goles, sí. Estou de acordo. É que para min o 10 é perfecto, tío. Eu non lle puxo un 10 a nadie. Como Borja. Está perfecto. Que nota media lle queda a Borja Iglesias, Abraham? Un 9,75 por agora a cualificación máis alta. Cualificación máis alta para Borja Iglesias. E por último, porque despois temos a Aidú e a Javi Rueda que volven tras cesión, entón non imos puntualo, pero temos non imos puntuar. Comentalo se queredes, pero Brian Zaragoza sí que é unha cesión que pola que pagas 1 millón, creo que hai unha opción de compra. Non sei se tedes o dato de canto pagaría o Celta pola fichaxe. Creo que bastante. A mí só me quedou 12 e algo. 10 ou 12. Eu Pero creo estou que seguro. isto era o máximo que puiden. Vale, pois Eros, Brian Zaragoza. Exemplo parecido a Jude Gla, como ben dicías antes, Dani, creo que están inda cocéndose. Que pasa? Que creo que Brian demostrou que cando está perfecto é diferencial por unha cousa moi importante, que dá un desequilibrio que creo que o Celta non tiña. No. Ten unha capacidade de xogar un contra un, de cambiar un partido a través de accións individuais que solo Aspas podía ter. Perfecto. Así que para min, esperando un pelín máis inda, pois creía que iba a ser titular indiscutible, é un 7. Un 7. Vale. Pois eu ahora ando un 6. Creo que empezou mal,
bastante mal a temporada, pero tamén creo que no último mes está subindo. Desde que volveu teve unhas molestias, uns partidos que non xogou por molestias. Desde entonces o tipo está costa arriba. Fechei na semana pasada no Fantasy, de feito. Porque, vai hacia arriba. Porque o tipo vai hacia arriba. Está empezando a facerse as notas. Está empezando a facerse importante. Eu creo que vai ser, poñolle un 6, pero creo que vai acabar con nota máis alta da temporada. Moi ben. Estou de acordo con Vieito. Sinto que Brian tiña o nivel de confianza polo chan cando empezou no Celta, non lle saían as cousas. É o que vos digo, ese run nunca senta ben un futbolista, é imposible. Igual do outro día venlle ben, sabes, xa un pouco de confirmación de que o tipo está empezando a xogar. Sí, correcto. E Claudio vese que confía en él bastante, sinto iso tamén. Entón, vou coincidir con Vieito, voulle poñer un 6, porque creo que hai marxe de mellora. Non vou chegar ao 7, porque tamén a opción de compra non me pareceme alta. É ao Bayer, pero bueno, eso, un 6. Pero de canto é a opción de compra, logo? Eu creo que de máis de 10 kilos. Eu creo que son que é de máis de 10. A mí sonome que son 12. Máis a cesión que un millón. 12. A cesión está ben. E si Sí, está ben. E despois se valorará, pero non sei eu. Creo que contestedes o de si ou non. Credes que o Celta ahora mismo compraría a Brian Zaragoza? No. Home, ainda tens Nin que de facer broma. dúas ventas. Ahora mismo non. O sea, De broma. tens que facer dúas ventas. Vale. Hai que pechar o ano primeiro, non? Sí. Mou, ti como ves a Brian? Que nota lle pos a súa fichaxe cesión? Sí, eu a Brian vexolle un potencial enorme. Pareceme un xogador de outro nivel, sinceramente. Pero de outro nivel de equipo consolidado en Europa. Non un Bayern de Múnich o mellor, un animal destos, non? Pero bueno, sí que un equipo europeo, un equipo potente. E non me está demostrando ser quen eu creo que pode ser, a verdade. Nin no último mes, nin dende o principio de temporada. Calle cateada, Brian. Non, estou dicindo que Brian ten unhas condicións que me entusiasman, pero non o estou rendindo o que eu esperaba. Que nota lle das? Un 4. Pareceme ben. Que nota lle media lle queda a Brian Zaragoza? Pois a Brian Zaragoza quedalle un 5,75. Non está mal. Gañando ben. Un asterisco aquí, Hai que o que di Vieito, creo que a miña nota media e espero que suba tamén. Buah, mítico profesor que tens que dar máis, sei que podes dar máis. Non che poñes esta nota para que saques para máis. Claro, A mítica que che facían no primeiro trimestre, Claro. Non lle dou sobresalienta a nadie. Sí. Sí, pois bueno, eso, o dito, despois temos os casos de Josep Aidú. Decimos as notas rápidas, E de sin Javi comentar Rueda, nada. Veña. dalle nota a Aidú. A ver, eu na súa Edu cesión de volta. un 3 porque querían vendelo. O que pasa é que está rendindo ben. Entón, É mellor o que me nota. sorprendeu. É un 3 tamén. Para mí non está rendindo ben, pero bueno. Vale. Pero cantos minutos leva aí? Moi pouquiño. xogou un par de cando partidos. estivo- Bueno, eu voulle poñer un caso. Un neutro, 5. Non o vin, sillera. É que, Javi? claro, completa plantilla. Ter a nota media, Abraham. Sí, 3,75 para o bot de Joseph Aidú. O sea, cargaste Pobriño, o pobre de Aidú, Que nin o pobre fixo de nada, Aidú, A Pepiña. sin xogar. suspendeu sin xogar pola vosa culpa. No, xogou. Eu vou Xogou. Por eso, Eu suspendino porque a idea era vendelo e non se vendeu. Xogou en Pamplona e puideron ser 3. Sí, xogou en Ludogores. Outro partido máis en é a Xogou nota tres, máis, é a nota máis baixa do equipo, gracias a vos. Aidú, Que a non mí- imos comentar máis, 3,75. Vamos a Javi Rueda, vendo Albacete, volta tras cesión. Un 8. Temporadón o que está facendo Moi Javi ben. A Rueda. verdade é que temporadón, xogadorazo, eu poño un 7 porque estuvo bastante tempo lesionado e xogou pouco. Pero que xogou moi ben. Eu 7. coincido con Eros, un 8. Eu estou descubrindo a Javi Rueda agora, a Moi verdade é bo. que non o tiña moi pilotado e sorprendeume para ben. Vou dar un 7. De acordo con Mou, porque eu tampouco tiña moi pilotado. Eu era o meu xogador fetiche o Fortuna. Gústame, Quería o levo pedindo varios anos xa no primeiro equipo. Ten un hándicap importante, que é canteirando Madrid. Iso para min réstalle. No, e aparte pasa outra cousa. Creo que hai algo ten o Madrid, non sei se é Sí. opción de compra, mitad do xogador, algo así é. Sí, sí, Pero algo o Madrid ten aí que Sí. deixou a partida aberta. Nota media de Javi Rueda para finalizar. 7,5. Queredes facer unha media total do Celta para despois comparar a cos do Depor? Pois eso é mellor que o faga o noso informático. Vouche decir, Abraham, 8,75 de Radu. O noso informático, tipo ali así, cos dedos, sumado. Tenes apuntado. Vale, perfecto. Está facendo como Pero o bueno. tipo da calculadora. Ahora, si Darío está espabilado, debería poñer un corte. Vale, pois, segundo vos, a xestión das fichaxes do Real Club Celta ten unha nota, unha cualificación de 7,04 Bueno, para... Está. 7,04 Está para ali, Marco notable. Garcés.
Vale. Que renovou, non? Mercado notable. Vale, pois moi ben. Pobón de Garcés e pobón de Claudio Giraldez e de Iago Aspas. Perfecto. Pois agora pasamos ao Deportivo, que se moveu un pelín máis co Celta, un pouquiño máis. Empezamos por Cabe destacar unha cousa, Que a vale, xente- pasamos ao Depor agora, pero o que a Celta non mencionamos a xente que subiu do Fortuna, que son moitos, vale, están agora en dinámica Miguel de primeiro Román, equipo, sí, por exemplo, entre pero no, outros. é que se entramos aí isto é Bueno, pero que hai máis incorporacións, digamos. Sí. sí, correcto. Incorporacións encubertas. Moi importante. As cales eu lle daría unha nota espectacular. Moi importante que a xente deixa as súas notas nos Efectivamente. comentarios Sí, sí, do sí, sí, Celta, do Depor ou de quen queira. Bueno, os dous. Ou de ningún. Ou de ningún. O Depor da Coruña, non? Deportivo da Coruña. Deportivo da Coruña, correcto, Vale. Beito. Moi ben Vamos alá. apuntado porque hai moitos Deportivo deportivos. Estradense. Club Deportivo Bueno, Estradense. Que Bueno, fichou ben tamén. sí. Non tanto. Pero non fichou a Luismi Cruz por 1 millón de euros, futbolista procedente do Tenerife. Como vedes a fichaxe de Luismi, Eros? É un xogador especial na segunda división. Moi bon, creo que era nese Tenerife o único salvable. Pero esperábame un punto máis. Creo que Luismi Cruz que non sei, eu esperaba máis e poñelle un 6. Un 6. Todo bonito, pero como é de blanqueazul, traca, toma. No, o sea, eu Tá creo ben, que tá ben. Nah, un xogador con moita calidade que creo que tiña que xogar máis e estar máis asentado Tivo no unha 11. lesión, Tamén pero- tivo lesións, Sí. claro. Moito tamén. Quitou o sitio a evidentemente, Mella, influye. cando estaba moi ben. Pero para min debería ser o normal. Que Luismi Cruz lle quitara o sitio a Mella. No, de non feito lle xogan quita. xuntos. O sea, Deberían atopou- xogar xuntos. Atopou a fórmula para que xoguen xuntos, actualmente é suplente Luismi. Por eso digo, claro. O sea, eu para min que Luismi Cruz, que é un xogador que me gusta, un moi bo xogador, que sexa suplente neste equipo, pois pareceme que non está facendo boa temporada. Pero O sea, hai que apuntar a realmente. fichaxe. Apuntar a fichaxe. 1 millón. Bueno, claro, pero a fichaxe depende de como estén Sí, xogando sí, sí, os claro. xogadores. Totalmente. Obviamente. Totalmente. Iso. Eu poño un 6, coincido con Eros, porque creo que é un xogador importante, que non dé por que seguramente en momentos lle dea moito, pero creo que debería estar dando bastante máis do que está dando. Pois mira, eu coincido con vos, poñolle un 6. Porque sinto que Luismi tivo momentos moi bons durante a tempada, picos moi altos de feito, de forma, pero con tal lesión prexudicouno moito, quitoulle outra vez o sitio Mella, non está tendo tanta continuidade agora, e creo que debe dar máis. Entón, outro 6 para Luismi Cruz. Bueno, eu vou quitar este pesimismo instaurado na figura de Luismi e sobre todo na figura do Non se lle pode puntuar máis alto. Deportivo da Coruña. Pois mira, eu voulle puntuar con un 8. Pero ti estás Vale, de coña. por qué? Home, tivo varios partidos bons, pero de aí a poñerlle un 8, non sei. Que? Pois echelle un Podo falar un xa? 3 a Jutgla. Podo falar xa? Un ou dous, es- un dous. vas Fala, dicir? fala, fala. Un dous, Vale. un dous. Discrepamos moitísimo contigo, mo. Pero estou encantado de discrepar contigo, xa sabes. Eu doulle un 8 a Luismi e vou dicir por qué. Vale, eu vexo un xogador moi importante no esquema de Hidalgo. Creo que pode cumplir en varias posicións, de feito xa o fixo, e que despois dunha lesión lle este costando volver coller o ritmo, pareceme que entra dentro do normal. Cando Luismi estivo disponible, Luismi é titular, Luismi xoga, Luismi marca, Luismi asiste, Luismi desborda. Gústame, un 8. Home, si o pintas así tan de rosas, pero claro. No, eu pinto como pero vexo. ves normal que despois dunha lesión, pois que non entre tal, pero non Porque está agora- normal que Jutgla pois non este adaptado de todo porque lle pitan, eso, un 3. Dani Cabo defendendo o Celta, Como Cuidado, no, no, histórico, como moi historia. histórico, Como No, é Cuidado, que con este cuidado. caso de Luismi é que me parece Como moi sempre. evidente, ademais. 2 goles leva Luismi, creo. As expectativas de Luismi eran moi altas. E igual un Exacto. caso Leva Borja máis. Iglesias, o sea, un caso Leva de máis. Zaragoza. Leva máis, leva 3 ou 4 goles, 3 ou 4 asistencias, Luismi. Habría que consultar os O datos. sea, 3,5 goles. Bueno, vale. Pues, Vale. Antón, ¿qué Más nota- cambiamos de técnico matemático. Antón, ¿qué nota le queda de media a Luismi? Luismi sube un pelín do 6, o 6,5, chega un ben bastante alto. 6,5. 6,5. A nota de Mou subir bastante. No, é que as outras 3 baixaron. Vale. Pasamos Pasamos como nas oposicións, cando corrixes un examen e a de arriba e a de baixo desentona moito, descartas. Perfecto. Pasamos ao seguinte, que non é outro que Miguel Loureiro, medio millón de euros para o de Cerceda, que aventúrome a decir que é un espectáculo. Cobra medio millón de euros. No. Pagaron Valeu. por él a Huesca Ojalá. medio millón de euros. Xa Está sei, dicindo a ver. Escotet, ojalá. Paga, o sea, paga non. Fala, Eros. Fala. Eu non lle pago nada a Loureiro, pero que sí que lle vou dar é un 8, porque me parece que é o líder. O sea, se Do- te parece que é o líder, pues un p*** 10, perdón.
non quería dicir p***, Amoriba. Pero escoita, pero que deixa a xente falar. non, porque aventúrome un 8, poño un 10. Eu poño un 8. É Creo punto. que Pero está- por que queres que a xente poña a nota que ti Creo queres? que está. Digo, Dani Cabo. Porque discrepo, tío. Bueno, pues calas. Creo que está sendo líder da zaga e creo que é unha notaza, un 8, incluso subir yo 9. Pero No, tío, aquí te quédame quedas. co 8. Eu coincido con Eros, poño un 8 tamén, porque creo que é unha moi boa fichaxe, barato. Bueno, pois é un xogador así, vale. Potable, pois está ben, non? Potable. En segunda división un central potable, bo central, non é malo. Ademais ten moitas veces o hándicap. moitas veces ten o hándicap de ter que xogar con Dani Marcio ao lado, que eso para min é un meritazo histórico. Bueno, en definitiva creo que é a mellor fichaxe do Depor este ano. Así que un 8, Miguel Roureiro, bo central, bo central. Vaya puta canta. Vale. Pois eu poñolle un 10. Pareceme barato. Loureiro cumple en todas as posicións da defensa. Algo difícil Loureiro porque xa que a selección xa quería poñer de capitán. No, casi. no, mentira. Eu convoquei. Can é Loureiro? Loureiro quería lo meter tamén. Eu quería meter a Loureiro Sí, e a Barcia, eu os metido dous. tamén. Nah, Loureiro Bo espectacular. xogador. É que non sei que decir. Teno todo, para min é o mellor fichaxe do Deportivo esta temporada. Todo tampouco ten. Sí, cumple, está aí, non se lesiona, cumple de central, de lateral, ten presencia, ten liderazgo. Eu vou É un cambiar a futbolista. miña nota. Paso a 9 en vez de 8. Mima, non ves? É que vételle caño, tío, cágase, tío. No, correcto. pero Correcto. No, correcto. pero porque nas Correcto. miñas Porque nas, ten que ser coherente. É unha dictadura isto. Que animalada, No, vou non dicir claramente. Menos Nas mal, miñas que Darte patadas por debaixo da mesa, seguro, Ten as Seguro. canillas reventadas. Claro. nas miñas notas Mira. teño un 8 e creo que Loureiro está por riba dese xogador. Coherencia. Por Baera, Vai, por xa Baera. sete, outro. Eu se lle poño un 10 a... No, porque teño outros cosas. A Moriba ou a Borja, pois tamén lle poño a... Por coherencia. Ti a Miguel Moriba Loureiro. un 10 non lle puxeches. Así cala. Puxen un 9, que lle puxen? Toma. O 10 puxen yo. Que lle puxen a Moriba, Antón? Está por aí? Puxeches un 9. Moriba, pues ese es un 9. Bueno. Pero a que lle puxen O un sea, 10... foi mellor fichaxe de Miguel Loureiro que de Moriba, para ti. Para mí Para sí, él, pero sí. a que yo no Rado ten un 10. Creo que no. Eu puxen un Un 10 nove. cerrado novamente. E a Borja Iglesias? A Borja sí. Ves? Ves que, tío? A ver, diti que opinas de Miguel Sigan. Loureiro. Eu a Miguel voulle poñer un 9. A verdade é que me parece pues, un dos líderes deste Deportivo. Creo que tivo un tramo inicial de tempada espectacular no que eu descubrín a ese xogador porque non o coñecía. Gústame moitísimo máis o seu desempeño como central que como lateral, que creo que viña sí. como lateral, creo que se lle coñecía por ser lateral e a min de lateral non me convence. Un pouco de ambas, porque si creo recordar, creo que tamén xogaba máis de central. É un lateral pero Huesca xogaba- defensivo, digamos. Bueno, a min de central pareceme que ten unhas cualidades moi boas, de lateral costa un pouco máis velo E a min pareceme un central líder en esquema de 3. Gaña todos Gústame os moito. duelos. Sí, gústame moito. Brutal. Entonces un 9 pobo de Miguelito. Moi ben, pois agora pasamos a Lucas Nubi. Nota media. Perdón, un 9. Un 9 redondo para Loureiro, perfecto. Perfecto. E pasamos a Lucas Nubi que ven, procedente do Standard de Lieja, un rapaz moi novo, Que ten 20 anos. 20 anos, internacional Moi noviño. con Bélxica sub-21, central lateral tamén, viña como central, está desempeñándose como lateral. Que che parece a ti, Eros? Para min está rendindo bastante ben. O sea, non me esperaba tanto, sí que me esperaba que puidese Libre, Libre. Para min non me esperaba que se fora a sentar. É un tío con carisma, con un pelo completamente envidiable que algún Estilo desexaría. Estilo Vitio de Ourense. Sí, dese rollo. Por que nos miramos os dos en plan que algún desexaría? Que pasa? Eu sempre dixen que a min gustame estar calos. Non imos Se dis entrar. por min, equivocaste. No, era por meterme un pouquiño con vos. A mí sí que me jode, de verdad. Estarme quedando claro. Eu poñolle un 7. Creo que é unha fichaxe correcta, que é un xogador en crecemento e que pode medrar moito máis. Vale, eu Progresa creo... adecuadamente. A mí, o que lle vin, a verdade que lle vin 3 partidos, creo, non me gustou. Non che gusta. Hai que velo no, máis, Paréceme Sorpréndeme que non che gusta. Paréceme que é un tío que ten cousiñas, que para adiante vai moi ben, pero a min defensivamente paréceme máis xogador. O sea, eu que lle vin, gustoume, por exemplo, o partido creo que foi en contra a Culto, creo. Sí que me gustou. Sí. Pero despois, non sei, tampouco vi moito, pero vinlle 2 ou 3 partidos máis e pareceme moi floxo defensivamente. Sí que é verdade que é un chaval moi novo, que ten moito marxen de mellora, pero Sí, moi eu de ten. momento
creo que tiña que dar máis, doulle un 4. Ostras, que dura, Contundente, Sí, tamén... Do 7 ao 4. Creo que chegaba con as expectativas que non se están cumplindo. Ai, eu non o vexo tan así, eu voulle poñer como eres un 7, pareceme unha fichaxe moi correcta, a verdade. Gústame Nubi, pareceme un rapaz que ten moito que mellorar defensivamente, a nivel inteligencia táctica quizás, ten moita enerxía. É un futbolista cun físico privilexiado, o sea, cando vas a choque con ele debe ser como chocar con, é un cun puto camión. armario, o sea... E o que dis, carismático, está cumplindo de lateral cando non era a súa teórica posición. E, bueno, no último partido que xogou expulsaron por unha patada por unha chilenaza na cabeza de outro, pero a min está me gustando. A min está me molando Nubi e voulle poñer un 7 porque ten marxe de mellora e chegou libre. Eu creo que se te expulsan que sea por facer unha chilena. Sí, como que fixo Anthony ou ese tipo de expulsións. Hai que cazar a máis que justificadas. Correcto. A miña nota para o bodo belga é un rotundo 10. Non sei, a oportunidade de mercado que atopou aquí o Deportivo pareceme increíble. Moveuse ben o Deportivo. É un xogador ao que eu lle vexo unhas condicións terriblemente boas, non para instaurarse o mellor aquí, porque dá a sensación de que vai ser un moi complicado retelo, porque eu vexo un potencial tremendo. E empezou sin xogar. Eu vexo Sí, un potencial. Eu por iso tamén lleva, porque senón estásme comendo olla para poñerlle un 8. Pero No, eu non estou falando de min. Quero decir, entonces eu digo que Nubi un 10. é un 10 porque veu gratis, o sea, non che costou nada e de verdade creo que vai marcar, bueno, non vou dicir unha época, non, Beckenbauer xa pasou, pero sí que moi boas condicións. Eu vexolle condicións Premier. Calquera, eu creo que calquera. Son dous- Creo que é hai que un ver xogador como que acabará evoluciona. sendo probablemente internacional. Hai que ver como evoluciona, correcto, e se é no Deportivo pois mellor, pero Exacto. está claro que é un xogador interesante. Pasamos a outro que é A ver, Giacomo. a ver que nota ten Nubi. Perdón, joder, Antón. Non te preocupes, que dalle un 7 entre o 4 e o 10, pois queda unha nota. Un 7. Sete. Clavado, para Nubi, vale. Aquí Perfecto. notase que tirades un pouco por Sure. Bueno, mí. Todos. pasamos a todos. Giacomo. A ver, tamén o Depor ven de un do Castellón, de Real Sociedade B. Claro, o Deportivo está en ascenso directo ahora Están mesmo. malos, non están malos. Perfecto, pois pasamos a Giacomo Quagliata, que chegou, penso que libre o Deportivo, procedente do fútbol italiano, lateral esquerdo italiano. Moi carismático tamén. Tamén moi carismático e que tamén está rendindo moi ben. Un pouco na Grata sorpresa. grata sorpresa. Eu un pouco na liña de Novi, dous xogadores que non me esperaba que están rendindo moi ben, poño a mesma nota, un 7 tamén. Creo que Quagliata valle dar moito a este Deportivo. Pois eu, o Golata sí que poño un 6. Para mí mellor, o sea, moito máis lateral que Novi ahora mismo. O sea, se teño que poñer a un, pero que vamos, o sea, que non hai color de Novi a este tipo para min. Defensivamente parece un tipo correcto, despois, bueno, co balón non lle apunta moito, pero É un jabalí, Joder, pero é un tío que defensivamente tamén gústame, pareceme un bo xogador, un bo lateral para segunda E división. pon vos centros, ou? Sí, chega. ten bastante golpeo, chega ben, a min gústame. Un 6. Un 6, vale. Eu... Un 6 porque tampouco está sendo titular indiscutible nin. Bueno, sí, xogou está, tres. Eu creo que No, Quagliata os primeiros 3-4 partidos antes da lesión do Escudero non xoga. A partir de pode aí, ser, sí, E sí. instálase no 11. Pero sí, o sea, ben. Eu poñolle un 8. Porque é unha fichaxe tamén que é moi sorprendente, chega que nadie o coñecía, a Quagliata. E ao final, aparte de todo o que xa comentamos, está creando unha sociedade aí na banda esquerda con Jeremai moi interesante, é moi carismático. Para mí un 8. Para mí un 8. Moi ben pescou o Depor en Italia, non tanto que puxeches un 7. A min mólame moito Quagliata, vale, tanto con como sin balón, non creo que sea limitado cos pés para nada en absoluto, creo que ten unha cualidade moi importante para un lateral que é a de centro, pon uns valores tremendos, ten bo golpeo, leva xa 2 goles. Centra ben. Defensivamente aí a min é onde me chirría, o que pasa é que é super intenso. Moi intenso. E moitas veces é capaz de corrixir certas situacións. E voulle poñer un 8. Coincidimos, Mou. Sí, Moi ben. desgraciadamente. Nota media, entón. Un 7,25. 7,25, ollo, moi ben. Boa nota. Pasamos ao seguinte futbolista que é Arnau Comas, central. Chegou libre, creo que estivo ano pasado no Basilea. Non creo que xogase moito, verdade? Sí. Eros, que nota lle pos Está Arnau indo de Comas? menos a más. O sea, bueno, para min está sendo titular, tampouco é o Nah. nivel de Loureiro, pero está xogando, está tendo minutos, eu aprobolle, eu poñolle un 6. Eu poño un 5 porque, bueno, sí, porque ao final, a ver, tamén está no equipo que está ben resguardado, ao final
O mellor este tío se estuvera no, pois non sei, tío, no Eldense, pois o mellor Sería máis po ano se non podía xogar ao fútbol, pero está no Depor, entón está facendo unha temporada salvable, salvable, eu creo. Bueno, Eu creo que eso tiña que dar máis, aparte é un xogador que pode xogar central, de lateral e tal, e non acaba de... Bueno, é un xogador que foi toda a carreira, eu creo. Non vai dar máis, pero bueno, tampouco está sendo un desastre, fai un punto, un 5. Fai un punto, sí. Eu voulle poñer un 5 tamén. A verdade, eu quizáis crucifiquei un pouco nos primeiros partidos que non me gustou nada, pareceume un central un pouco blando. É que é moi blando, tío. Que é unha cualidade que nun central Valoras, non? Típico central canteira Barça. saída de balón, vale. Fontás, E ás veces nin ninguén eso. se cantara central. Eu poñolle un 5, creo que sí que está indo un pouquiño a máis. Está tendo un poquinho máis de minutos porque falta moitas fallas en defensa do Deportivo, pero non me gusta moito Comas, eso é sabido que non me gusta. É sabido, Pero non o vou de suspender. Non vou ser tan duro con el. Bueno, pois xa son eu. Eu ao bo de Arnau non podo facer outra cousa que suspendelo porque é un xogador que veu cun teórico caché de ser un central sobrado para a categoría, de ter unha salida de balón que non se viu na Coruña dende hai moitos anos e eu non vin. Dende Coloto, Desde no Redín na Iber. A ver, si Coloto tiña salida Dende de balón, Cecas, por Dios, la Virgen María. Co balón nos pés, no. Pois eu a Comas a min é un tío que non me gusta en fase defensiva, non me gusta en defensa de área, non me gusta en salida de balón, creo que só dá pasos horizontales e é como que, bueno, o balón é un problema, cando empeza a picarme o problema douche a ti e xa está sin ningún tipo de criterio. Tendo a Loureiro, un 3, non? Un 2. tendo a Loureiro e a Barcia, eu vexo clarísimo que aí hai unha parella de centrales a nivel loitar primeira división, con Comas cae ese meu equipo, a verdade, nunha posición tan específica como a de central. Un 2. Este está suspendido. Este está Xa vos lo suspenso. digo. Antón, que nota ten o de Comas? 4,5, ten que ir a Julio Comas. Un 4,5. Traballo final, conseguir o gol do ascenso do Depor a prova. Moi ben. E por que máis temos por aí? O No, seguinte por Samuel Mulatieri. Mulatieri. Cedido. Mulatieri. Procedente do Sassuolo da Serie B italiana. Pois- Rapidamente con Mulatieri. Pois este era o xogador que tiña empatado con Loureiro, porque é o meu xogador fetiche do Deportivo. O meu tamén, tío, verdad que estou coincidindo moito con él. A mí mola moito tamén. Encántame, o sea, pareceme un escándalo de xogador no xogo, na presión, en todo. E para min é un 8. É que pareceme un tío que pareceme unha loucura de xogador. Unha locura. Pois discrepo A mí moitísimo. encántame tamén, pero poño un 6, porque creo que está facendo mala temporada. De feito, ao principio, cando chegou, joder, ao principio empezou moi ben a Liga. A mí ao principio que me tomé, me parecía escandaloso. Era de 10 ao principio. Xogando de espaldas, baixando os balóns. Despois co gol sí que non tampouco é Non se leva ben. que Pero se leva moi ben co gol, dianteiro. pero tipo xogando de espaldas a mí parece un escándalo o xogador. Agora, creo que leva 2 meses ou 3 meses case sin aparecer, cada vez está indo costa abaixo tal, así que lle poño un 6, porque me é un xogador que me gusta porque empezou moi ben, pero non lle poño máis porque creo que agora mismo está mal. Coincido totalmente con Vieito Baliño, poñolle un 6. Non se asentou no 11, esperábase moito del, sobre todo tras ese principio, aquel partido contra o Leganés, recordo, o pianista do gol, Samuel Mulatieri. Do gol, no. Do gol non, precisamente quizás O pianista de polo que falla, el foi internacional Verona. sub-21 incluso con Italia, pero eso, non que está se me quedando Mulatieri, non me gusta, entón un 6. A min estáseme quedando saber que pasa aí, porque non sei se está lesionado, se non está lesionado. No caso de que este lesionado podo entender algunhas cousas, no caso de que non este lesionado, pois non as entendo. Pareceme que ten unhas cualidades moi boas para ser 9, moi boas, encántame Mulatieri, creo que facía falta un xogador así, sobre todo para rodear, bueno, despois de todo o que está ao seu redor, todo o potencial que hai fora e nunha altura inferior, pero bueno, leva moito sin entrar, co cal, bueno, eu iba a poñer un 9 porque a mí Mulatieri é un xogador que me encanta, leva este tempo sin xogar e eu vou no poñera que descoñecemos cousas e de que non se atopa ben, entonces pois un 9 para Mulatieri. Tío, sodes moi generosos con Mulatieri. que- Pero bueno, respeto. A ver, Veu cedido. Para min é que non é que sea, o sea, por nivel, calidade, para min é un xogador de primeira división. É que a min gusta É moito. que é unha barbaridade.
A mí O sea, gusta un moito. xogador que eu É que non o vexo, sabes que? Un tío que ten a pólvora máis- Porque non xoga agora no Depor? Ten a É que eu ¿Por creo qué que o Sassuolo eu creo quitaron que se encima? está escapando algo aí. Non entendo. Home, pues, Non entendo. pues, Despois do que vin, pero ainda que se costa escape entendelo. algo- A mí parece moi raro. O sea, a ver, tamén entendo. Un xogo de Zagaria nun sitio destes e xogas con dianteiro sol. Zacaría boísimo. Se xogas con sol. Sí, son xogadores A mí parece distintos. parece Muletero parece un bo xogador para xogar con Deus arriba. Pode ser. Probablemente. Pode Sí. ser. Que nota temos de Mulatieri nota media? A mesma que Coaliata, un 7,25. Pois mira, non lle quedou mala nota por esa infladez de notas que lle puxeron Moueros. Pasamos a José Graguera, cedido de parte do Grajera. Español. Grajera, bueno. está xogando bastante, é un grandísimo xogador tamén, que eu creo que podría estar en primeira división. Sí, Eu este poñolle un 7 tamén. A min é un xogador que me gusta bastante, está cumplindo, pero non chega a ter esa importancia para erixirse como titular e importante na medular deportivista, así que lle poño un 6. Pois como Dieros, para mí un futbolista que podría estar en primeira división por calidade, porque é un mediocentro contrastado para a segunda sobrao, en teoría. Que pasa? Que a mí non me está convencendo de todo neste Deportivo. Debería estar asentadísimo aí Sí. con Villares, unha parella de mediocentros. Estálle facendo demasiada competencia Patiño e José Ángel, eu Sí, creo. José Ángel sobre todo. José Ángel comeu a tosta, pero por completo nos últimos partidos. Entón vou poñer un 6, porque para mí non está cumplindo as expectativas. Xogador que me entusiasmou ao principio de... Non, na pretempada, perdón. Xa cando empezou a tempada creo que empecé a ver a alguén que non me gusta e creo que se equivocou o Deportivo nesta sesión. Non é alguén que este rendindo como eu pensaba que iba a rendir e poñolle un neutro 5. Que nota de media lle queda, Abraham? Houve cambio outra vez de matemáticos. Pois quedei de nota media un 6. Un 6 para Grajera. Pasamos ao seguinte, que non é outro que Stoikov, no movimento mestre do Deportivo da Coruña. É que isto ten que ir ligado, Claro, sabes? quitándose O sea, de enriba ao bo de Buldini, ou como se lle chame, e chegando un futbolista que para min tamén é dos mellores futbolistas da categoría a priori, aínda que non está tendo minutos no Deportivo. Bueno, non está sendo titularísimo no Deportivo. Claro, a ver, partindo da base de que é moi complicado quitarlle o posto a Mario Soriano, Bueno, a Jeremai, aos dianteiros, a el Luis Cruz, a Mella, a Mulatieri a e Mulatieri e a Zaka. Zaka. Onde está xogando? Ahora, só polo movimento que fixo o Depor merece aprobar. Home. Aprobar. Eu poñolle un 6, porque creo que ven cun caché e que ten que corresponder. Moi ben. Eu poño un 6 tamén, pero creo que non é demasiado merecido, porque creo que un xogador como Stoikov tiña que ser máis importante neste Depor. O sea, tiña que levar máis goles, tiña que ter máis minutos, eso é máis, en definitiva, máis importante para o equipo. Poño un 6 porque eso, porque é bo fichaxe, o tipo cando entra non está facendo mal tampouco. E todo eso. Un 6, pero creo que debía dar bastante máis Stoikov neste Depor. Pois eu voulle poñer un 8. A min pareceme un movimento espectacular, chega un futbolista, un atacante diferencial na categoría, o que fala moi ben do Deportivo, que non este tendo tantos minutos, porque é que a quen quitas? Ao final é un pouco eso tamén, temos, por que non xoga Mulatieri, está Zaka por aí, Mella, Jeremai, entón é difícil que xogue, pero últimamente está contando máis para Hidalgo, que confía moito nel, pareceme diferencial, voulle poñer un 8. A min, e por encima quitaste de enriba Buldini. Bueno, O claro, nivel dos sí. dianteiros do Deportivo é escandaloso para a segunda división, baixo o meu punto de Sí, vista. a ver, o Deportivo ten un equipo que tiña que estar ascendido xa prácticamente. O sea, o Deportivo Pois- ten un equipazo en segunda que xa dixo Mou que podía ser récord de puntos. Evidentemente non vai, no, pero que debería ser, o que pasa que non vai polo camiño porque non está facendo ben as cousas. Pero o poño- Deportivo debía estar mellor do que Porque está. a segunda división é unha liga moi complicada. Sí, Pero moi o Depor ten un equipo que é moitísimo mellor que calquera dos outros Mira que como están na mete- súa liga. Mete presión, vie. Sacando ten- mellor o Almería, se queres. Para min ten mellores xogadores, pero non ten mellor equipo que un Burgos. Eso. Por Racing, exemplo, Esa a día culpa- de hoxe. esa culpa do Se míster. ves competir ao Burgos, a min parece increíble. Ou Castellón, amigo E Castellón. a mí encanta. pareceme que por nomes, o sea, o Racing, solo con Íñigo de Vicente, Bueno, sí. Non imos- Álvaro- a Álvaro ser Ruiz. Villalibre. Pero vamos, Para outro vídeo. Mou. a ser, como é ser Villalibre? Pero a ser Villalibre non hai ningún cuarto mellor que estes A dientes ser do Depor, Villalibre joder. méteche 25 goles en segunda división. É o xogo para segunda. Stoikov, nota. Un 10, rotundo e absoluto. Xa ves, xa ves. Creo que... Mira como discrepamos, nos... No, eu esta operación teño que ligala con Quitar a Buldini. quitar a Buldini da ecuación, que a min foi un xogador que, bueno,
Pois non sei por que se... Vou dicir unha barbaridade. Vou dicir unha cousa, Mou. Creo que te equivocas. Porque se dedica a ser futbolista. Entonces, profesional, refiérome. Entonces, Se che mete unha hostia Buldini... sacas precisamente futbolista, mellor en outros deportes seguro que sacas da ecuación a Buldini, metes na ecuación a Stoichkov, que sí que é certo que a tempada pasada non foi a súa mellor, pero todos recordamos do Eibar. Sí. E vamos, vendo este ano, eu vexolle un toque diferencial. Cando a pelota chega a Stoichkov, pois colle outra Sí, cor, pero- baixo o meu punto de vista. Co cal un 10. Pero se lle pon, o sea, o 10 ten que ser si, joder, si estou estivese sendo 9 O titular 10 ten do que equipo, ser o que eu me dé a miña gana, ou vas dicir ti, amigo, que teño que Home, poñer. hai que ser coherente. Pois eu son 40, pois un 8, tampouco estamos tan lonxe, Pois eso, pero o 10 é excelencia. Bueno, Pasamos, 10, veña. sí, Va. pasamos a Daniel Bachmann, que senón enredamos. Sí, porque Vale, sempre tes nota razón. media. Ah, perdón, nota media de Stoichkov, sempre se me olvida, Un non? 7,5 para o de Stoichkov. Pois mira, foi o mellor movimento do Deportivo baixo o noso punto de vista. No, será Loureiro. No, foi Miguel Loureiro, animal. Un 9, verdad? Un 9. Oye, o Loureiro, Oye. Pero a seguinte, Bachmann, o porteiro. Non xogou aí. Sincera. Debería ser un sin calificar. Eu puxei unha raya este tío. Sinceramente é mellor poñer unha raya, correcto. Eu diría un 5 neutro, pero sí. Sí, na mesma línea que Eric. É que non Puerto. sei Ou como suspendelo, porque o mellor a lesión ten que ver pois, con malos hábitos, non sabemos. Pero está lesionado. Suspendemos o movimento. Está lesionado. Creo que de Sería gravedad. raya. ante O tip interminación. lesionouse cando chegou, non xogou nada. Creo. Oye, realmente Era, sí viña, que viña por ser portero titular. é puntuable, É puntuable porque o Deportivo fai un movimento sí, para pero porque unha non iba a xogar Parreño, iba a vir este chaval a xogar. creo que veu medio tocado xa, non? Equivocas, No, o pero Ou creo non. que foi unha lesión de gravedad. Eu non Equivócase, sabía que estaba Sí, lesionado. que foi, Equivoca- pero eu creo que o tipo non viña, eu creo que xa estaba lesionado, cando fichan, creo. Non o sei. Eu non Non estou controlaba seguro, Bachmann, pero- eu poño un 2. Eu sei que foi todo moi rápido, non Eu puxei pasaron unha raya nin porque- 24 horas Non, despois. non queredes puntualo. Eu daría un 5 neutro si puntuamos, si non, pues, Eu sin nada, problema. non Para puntuo. min é un mal movimento, non reforzas Para a, min era un 3, pero sin calificar. non reforzas a portería, pero bueno, vale, non puntuamos. É bon a porteiro Bachmann. logo. Para non o sei, non o coñezo, non me chamaba a atención, a verdade. E está xogando Parreño, por sorte a bo nivel. Bueno, o de Silleda. Rubén López, volta tras cesión despois de estar no Barcelona B. Que Un 5, está tendo así os seus minutiños. Eu voy un 5 porque me parece moi bo chaval e cae moi ben, pero a ver, eu creo que este de porque se queda un pouquiño grande, a verdad. Está, joder, cando entra fai bastante ben, outro día marcou un bo gol na Copa. Pero sí, creo que tampouco é non é nin do xogador 12, 13, 14 nin 15 deste Deportivo. Non. Entón, bueno, pues, cinco. un 5 porque me cae ben. eu tamén voulle poñer un 5, pero a min está me gustando cando entra, cando xoga, está xogando de lateral esquerdo, que non é a súa posición. Sinto que o Deportivo, pois, Cal é a posición de Rubén? pois teóricamente el medio centro. Ano pasado no Barcelona xoga medio centro, interior. No Barcelona xoga moito interior, sí. De interior, Interior, estou extremo, lateral. Extremo, pero incluso, como sí, extremo? Sí, sí, busque. Busque. Con que busque e non este Mou, que? Pois vas quedar mal diante de toda a audiencia. Pero Diante vai, de toda vai, Galicia. vai estar que Diante de toda Europa. De quen falo vexo os partidos. Entón vai estar. Vale, moi ben. Pois eso, creo que Rubén pois ao mellor tiña un paso intermedio entre o Depor e a primeira red. Pero aí queda, ese 5. Pois eu voulle dar un 7 a este momento deportivo de repescar a alguén que ten en propiedade, porque creo que hai que ter todo tipo de perfiles no equipo. El sabe, é sabedor, sen dúbidas. Xa pola súa forma de interactuar ca xente, de cal é o seu rol. Faino tremendamente ben, creo que suma para o equipo, e despois a min personalmente dentro do campo, pois non me convence. Nada que decirche. Non te convence. E pois un 7. Sí. Pero este tío Poño un 7. coherente Mou. Que nota media lle queda? 5,5. Bueno, Subiu yo Bueno. a nota o profe malo. Pero e por último Eric Puerto. Estás moi listo, tío, xe. No, tío. Pero que quero ver coherencia, Mou. Sí, a túa. Eric Puerto, por exemplo, non se puntúa. Non podemos Por qué? puntuar Eric Puerto. Volta atrás. eu sí. Que vas puntuar Eric Puerto si Ostras, si ves, fichante de porteiro, lesionas o porteiro titular para toda a temporada, e ainda así non xogas un minuto, para mí non está ben, é un 3, Porque xa poño. chegabas de terceiro, Da igual. incluso cuarto. Eu Da creo igual, que- tiñas chance de rascar algo, minutos. Para mí un 3. eu non puntuaría Puerto. É un 3, para mí un Puerto, 3, non chega ao 4. Eu si queres puntuar un 5 neutro outra vez. Pois mira, non Media 4, non? Se non me equivoco, media 4. Vale. que nota media lle queda ao Deportivo da Coruña? Temos nota do Deportivo. Oye, Decimales. oye. Igual. Decimais, contanos.
Pois o Deportivo queda ás beiras do notable, saca a súa dirección deportiva, don Fernando Soriano, un 6,82. Pois moi semellante, Sí. Mal, sí. 7,04 do Celta e 6,82 do mercado do Deportivo, das fichaxes do Deportivo. Empate técnico. Correcto. Sí, agora o importante... No, victoria do Celta. Vitória do Celta. Ahora o importante é que a xente pois discrepe con nós, que poña as súas notas, eso sería... Que nos dé un pouco de a ti non caña. parece que che guste que discrepen contigo. Depende. Se discrepan dunha forma coherente, respeto totalmente. Por completo. Curioso. Agora ben, Curioso, a xente curioso. que xude e que diga Mourazos, coherencia, 0. Curioso, Agora ben, curioso. espectáculo, un 10. Curioso. Tes unha nota media de 5, Mou. Moi curioso o teu. Despedimos o vídeo. Despedimos, sí, porque outro vídeo máis Outro vídeo máis. Outro vídeo máis nos que marchamos. Seguídenos nas redes sociais. Seguídenos en todas as redes, suscribidevos, dade o botón do hype no móvil, dade o like no móvil e no ordenador, sobre todo acompañádenos en máis vídeos de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol. Que máis? Nos gusta.